desde onde eu nacín, a Sarria había ya aí 15 kilómetros. Íbamos andando, despois de ganar o día, a Sarria normalmente había 7 ou 8 días de festa, como hai hoxe, igual. Ibas andando, todos os veciños xuntos, volvías andando todos os veciños xuntos, non era eso de coller o coche ou ir cenar, que xa merecía a pena ir pola cena se houbera quen a pagara, pero daquela... Entre todos collíamos unha barriña de pan e viñámola comendo polo camiño. E sabía fruta, collendo dos frutales, e chegábamos ás 4 da mañá ou ás 5 a casa. E unha vez acabado de chegar, deitábaste, pero ás 8 da mañá había que volver a estar en pé, que eu nunca perdín un día de traballo pola festa. Non era a conta do xa, que estou canso.